Bueno, pois facemos unha pausa na xornada, pero seguimos falando da consolidación de dereitos por parte das persoas con dano cerebral. Chegou o momento de entregar o 12º Premio Dano Cerebral Galicia a Miguel Blanco, e para iso acompáñanos Monse Terceiro Rei, que é membro da Rede de Cidadanía Activa de Persoas con Dano Cerebral. Entrega o premio Valentina Bouzada, responsable de comunicación do CITIC, que recibiu o 11º, aínda chamado Premio Fegadace Miguel Blanco, o ano pasado, e recolle o xa coñecido Francisco Nieto, director do CEPAP de Bergondo. Noraboa. Moi bo día. Moitas gracias por estardes aquí. Como sabedes e como xa se dixo, este ano culminamos un proceso de cambio de marca que nos levou a cambiar o noso nome. Con el cambiou tamén o noso premio, polo que acabamos o 12ª edición do galardón, pero tamén imos entregar o primeiro premio Dano Cerebral Galicia Miguel Blanco. Cada ano as asociacións que nos reunimos alrededor do Dano Cerebral Galicia recoñecemos o traballo dunha persoa, colectivo ou iniciativa que estea implicada na sensibilización sobre a nosa discapacidade ou na defensa do noso colectivo. O premio leva o noso nome, agora Dano Cerebral Galicia, e do noso querido Miguel Blanco, que foi neurólogo aquí en Santiago, dirixindo a unidade de ictus do CHUS, e propiciou o encontro e a amizade entre as asociacións de persoas con dano cerebral e a contorna médica e hospitalaria. Un ano máis, agradecemos tamén á súa familia que nos acompañe neste acto de entrega nesta xornada. E agradecemos tamén a Francisco Nieto que este aquí connosco para recoller este 12º Premio Dano Cerebral Galicia Miguel Blanco para o Centro de Promoción de Autonomía Persoal de Bergondo que dirixe desde a súa fundación en 2006. A Xunta Directiva de Dano Cerebral Galicia valorou sobre todo a atención especializada, interdisciplinar, individualizada, secuencial, holística e transversal ofrecida a persoas con dano cerebral adquirido en fase subaguda ou crónica, tanto no relativo ao dano cerebral Galicia, tanto no relativo ao tratamento rehabilitador como na capacitación profesional e a reinserción sociolaboral. Dano Cerebral Galicia considera que as actividades do CEPAP supoñen un exemplo inspirador para que todas as administracións e poderes públicas, así como axentes privados implicados, avancen na materialización do enfoque de dereitos nas respostas, necesidades e demandas das persoas con discapacidade. Con este premio tamén queremos agradecer apoio prestado ao movemento asociativo mediante asesorías técnicas, préstamos de produtos de apoio e transferencia de información durante estas case 2 décadas de vida. O noso premio ten xa 12 anos de trayectoria, unha trayectoria que xa ten tamén tradicións. Unha delas é que o premiado do ano anterior sexa quen faga entrega do galardón. Por iso quero expresar un último agradecemento a Valentina Bouzada, responsable de comunicación do CITIC, ou Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e das Comunicacións. O centro levou en 2023 o 11º Premio Fegadace Miguel Blanco. Hoxe está aquí connosco para acompañar ao CEPAP. Moitas gracias aos dous e parabéns a todo o equipo do CEPAP de Bergondo por este galardón e, sobre todo, polo voso traballo. Bueno, antes de nada, boa mañá a todos. Voume presentar, eu son Valentina Bouzada e son a responsable de comunicación do CITIC da Universidade da Coruña. Desculpar a dirección do centro que non puido estar hoxe aquí facendo entrega persoalmente deste premio, pero de todas formas comentar que, bueno, para min é unha honra estar aquí en representación do CITIC.
Por se alguén non nos coñece, somos o Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e as Comunicacións da Universidade da Coruña. Xa o ano pasado estivemos aquí, como dicía Montserrat, pois facendo, recollendo este premio en recoñecemento do noso traballo en favor da inclusión social. Pero hoxe, tamén seguindo un pouco a tradición, non? Tócanos estar aquí no outro lado, facendo entrega deste premio o CEPAP de Bergondo, que recolle no seu nome Francisco Nieto, o director do centro, verdade? Esta labor este traballo a favor da inclusión é algo que o CITIC tócanos moi de cerca, porque unha das nosas líneas principais de investigación tamén traballa na visibilización e na importancia da plena inclusión social. Isto vese reflexado en numerosos proxectos que os investigadores e que as investigadoras do CITIC levan a cabo, xa que levamos moitos anos traballando en proxectos orientados ao uso da tecnoloxía como unha ferramenta que consideramos que é unha das ferramentas principais para acadar a inclusión social e para mellorar activamente a vida de todas as persoas. Somos conscientes tamén de que para o desenvolvemento dunha sociedade máis xusta e máis equitativa tamén é preciso dotar de ferramentas que promovan pois a plena autonomía, no? Neste caso das persoas con dano cerebral adquirido. E precisamente tamén, por isto, un dos puntos nos que nos poñemos o foco é na sensibilización e na concienciación, e tamén para iso comezamos cos máis novos. Contamos co proxecto singular Talentos Inclusivos, no que traballamos en colaboración con Aspace Coruña e con outras entidades do terceiro sector. A través deste proxecto, estudantes de diferentes centros educativos de toda Galicia desenvolven cada ano retos tecnolóxicos propostos por estes usuarios e usuarias de Aspace. Tamén, o obxectivo cal é? Pois é mellorar o día a día destes usuarios e usuarias e tamén despertar vocacións tecnolóxicas na mocidade. Non quero ser moi extensa porque non queremos protagonizar o acto, pero queremos felicitar o CEPAP por estes, se non me equivoco, 20 anos de trayectoria e tamén felicitar pois a todas as persoas que formades parte do CEPAP e que co voso traballo aportades as ferramentas necesarias para que as persoas con dano cerebral adquirido poidan comezar a recuperación física e mental, e axudar tamén a reconstruir as súas vidas. Simplemente, pois, tamén comentar que en nome de todo o CITIC trasladar esta noraboa por este premio que entregamos hoxe. Esperamos tamén que sexa unha forma de visibilizar o voso traballo, pero tamén unha motivación para seguir nesta mesma liña. Moitas gracias. Bueno, es muy emocionante. Pero bueno, en nombre y representación de la gran familia que es el Centro de Bergondo, quiero agradecer este reconocimiento que nos hace Dano Cerebral de Galicia por esta 12ª edición del Premio Miguel Blanco. O sea que agradecemos muchísimo a todas las personas que habéis pensado que el Centro de Bergondo podría ser merecedor de este premio, ¿no? Pero si me permitís, esto es como si cuando la Lotería Nacional de Navidad cae muy repartida. Y entonces, me explico, la labor que está haciendo el Centro de Bergondo se debe a la colaboración inestimable durante muchísimos años
de muchísimas personas y muchísimas entidades que nos han enriquecido y que nos han permitido hacer lo que también explicabais en vuestra carta, ¿no? Entonces, a mí me gustaría hacer partícipe a las entidades del movimiento asociativo, a las asociaciones de daño cerebral, por la labor, la colaboración, la labor y el apoyo y la participación en un sinfín de actividades, ¿no? A las administraciones públicas, al Inserso, lógicamente, por haber apostado realmente por poner en marcha el centro, al CEADAC por esa labor de referencia y la gestión del conocimiento inmaculada. Muchísimas gracias. A la comunidad autónoma, tanto a la Consellería de Política Social o la Consellería de Sanidad, que han sido muy importantes, o al Ayuntamiento de Bergondo por incorporarnos como ciudadanos de pleno derecho en la comunidad en la que estamos, porque al final viene gente de toda España y estamos allí en Bergondo. Sí me gustaría aprovechar para reconocer el esfuerzo, la dedicación y el buen trabajo que han hecho el personal, el centro, que todos en sus diferentes tipos de competencias, pero por ese saber hacer impregnado de un espíritu de mejora continua, que siempre nos ha llevado a avanzar, ¿no? Y luego a los verdaderos protagonistas, que son las personas con daño cerebral adquirido y sus familias, porque son los que realmente nos han enseñado cuáles son las necesidades reales que tienen esas personas y el camino que deberíamos de seguir como entidad para dar una respuesta adecuada a esas necesidades. Entonces, por supuesto, Valentina, eso nos da muchísima fuerza a seguir avanzando este premio y tenéis el compromiso de que vamos a seguir colaborando con todas las personas para conseguir ese bienestar, mejorar la calidad de vida de las personas con daño cerebral adquirido. Así que muchísimas gracias. Muchísimas gracias.